Ola, eu chamo Marcos e esta é a miña compañera Candela e vamos vos presentar o libro que leximos. O libro que leximos chamase a nosa horta e foi escrito por Blanca Milán e tamén ilustrado por ela. E o libro trátase de como coidar a nosa horta e moitas cousas máis que vos vai contar o meu compañeiro Marcos. Hoxe vos falar de máis ou menos o que trata o libro, que ahora a miña compañera vai vos abrir na página, trata de como coidar unha horta, de como sementar os materiais e o alimento, tamén como pode rematar esa sesión. O que máis interesante nos pareceu foi os cultivos para todo o ano. Os cultivos para todo o ano hai algúns que os máis importantes son a cenoria, os espárragos, as espinacas, os rábanos, as acelgas, as leitúas e moitas cousas máis. En conclusión, que nos gustou moito este libro. Porque é moi importante coidar a túa horta porque ten beneficios para ti e recomendámosvos que coides a túa propia horta. Gracias.